Bo día a todos e todas. Como ben sabedes, hoxe, como cada ano, conmemoraremos o Día de Paz. Dende a nosa escola, rexeitamos todo tipo de violencia. Descubrimos que é moito máis o que nos une que o que nos separa. E iso é o que queremos transmitir a nosa comunidade ao mundo en xeral. Temos ata 3, queremos que todos e todas veredes ben alto por un mundo de paz. 1, 2 e 3. ¿Qué le voy a hacer si yo pienso que ellos y nosotros somos uno? ¿Qué le voy a hacer? Les quiero tan sobre votar solo